boas tardes, escaparatistas. Como están moi próximas as eleccións, hoxe imos de preguntar aos pontevedreses e pontevedresas do campus de Pontevedra que opinan sobre as eleccións, sobre votar e sobre que a maioría da poboación nova non vai a facelo. E que opinades sobre que, según o CIS, o 50% da poboación menor de 25 anos non ten pensado votar nas próximas eleccións? Pois a mí parece fatal que a xente non queira votar. Hai que votar, é un dereito que temos todos, que si tamén se pode non facer, pero se non o faz, estás apoiando a xente que fai as cousas mal. Non sei, eu vexo así. A min pareceme que a xente debería votar, pero co panorama político actual non hai prácticamente opcións, entonces entendo a quen diga non voto porque non hai nada que me represente. Que logo veñen os choros. A xuventude está bastante identificada con a izquierda, en habitual, e non propón tamén unha alternativa, pero tampouco hai que decir, compensa gastar incluso sacrificar el voto a un partido que non ten representante de izquierdas a que ganen outros partidos. Sabedes a diferencia entre votar en blanco, votar nulo e non votar? Home, votar en blanco e votar en nulo e non votar é evidente, pero as outras dúas, a verdad... A ver, sí, votar en blanco, botas o voto en blanco de todo. Nulo, por exemplo, se metes un dibujito no medio, non votar, pois non votar. Votar en blanco significa que o teu voto vai para a maioría. Votar nulo non se contabiliza e non votar é como abstención. Non votar, según a Constitución, di que é estar en contra da democracia. O sea, que todos os menores de 25 que non votan, pois están en contra do sistema actual. Eu non sei nin como se vota. Literalmente, nunca me explicaron, nin no colegio, no instituto, nunca nos lo explicaron. Esta é outra, credes que hai falta de educación de enseñarnos onde están os programas electorales, como se vota? Sí. Eu vou a ir ao colegio electoral, que sei onde queda máis ou menos, vou chegar ali, mira, como fago para votar? Porque non me explicaron en ningún lado. Eu tampouco que sea moi listo, pero, joder, non... Sí, obviamente, e hai un interés detrás de non saber como se fai para fácilmente manipular. Al final, os partidos o que buscan é arrimar las coas a sardina. E se la gente, cuanto menos informada esté, máis consiguen tal, ya está, e aí arreglan un pouco.